a nosa viaxe compartida. Quinto plan estratégico de Plena Inclusión. Plena Inclusión é un movemento asociativo que representa persoas con discapacidade intelectual ou do desenvolvemento en toda España. Axudamos a cada unha destas persoas e a súa familia a ter o seu propio proxecto de vida. Unha vida de calidade que mereza a pena vivirse. Tamén actuamos para lograr unha sociedade xusta e solidaria, onde todas as persoas sexan cidadáns en pleno dereito, estean incluídas e teñan as mesmas oportunidades. Somos 140.000 persoas con discapacidade intelectual ou do desenvolvemento, 235.000 familiares, 40.000 profesionais e 8.000 persoas voluntarias que nos agrupamos en casi 1.000 asociacións e 17 federacións en toda España e Ceuta e Melilla. Durante 2015, fomos imaginando xuntos un futuro compartido co fin de poder emprender unha longa e apaixonante nova viaxe. Quizá non o lembres, pero se dunha ou outra maneira formas parte de Plena Inclusión, é probable que na túa asociación ou nalgún encontro te reuniras con outras persoas con discapacidade, familiares, profesionais ou persoas voluntarias para pensar no futuro. Acórdaste daquilo que achegaches? Agora poderás ver os seus froitos. Xuntos marcamos unha ruta común, un plan de viaxe pros próximos anos. O primeiro que fixemos foi marcarnos uns horizontes que queremos alcanzar. Son 9 horizontes relacionados con a vida das persoas con discapacidade e as súas familias, a vida e o traballo nas nosas organizacións, a sociedade que queremos conseguir e os aliados e compañeiros que nos acompañan no camiño. Que cousas queremos conseguir? A plena cidadanía das persoas con discapacidade. Que cada familia teña apoios particulares, sexan cales sexan as súas circunstancias. Un marco xurídico capaz de garantir a igualdade, a inclusión e a dignidade de todas as persoas. Máis traballo en rede e máis alianzas coa nosa contorna. Mellorar como organizacións, transformarnos, adaptarnos, innovar, aproveitar as tecnoloxías. Un cambio e substitución xeracional nas nosas organizacións. Maior e mellor visibilidade e imaxe social. Poder compaxinar adecuadamente a nosa defensa de dereitos co tipo de apoios e servizos que ofrecemos. Unha maior coordinación e acción conxunta no noso movemento asociativo. Xuntos tamén identificamos os camiños que nos levará a cada un destes horizontes. A estes camiños chamámoslles os nosos retos de futuro. Os horizontes e os retos para chegar a eles configuran o mapa da nosa viaxe. Agora ben, para orientarnos tamén necesitamos ter compases que nos axuden a manter o rumbo e non desviarnos. Estes compases indícannos os puntos cardinales. O noso norte é a nosa misión, o que queremos conseguir para as persoas con discapacidade e as súas familias. No oeste está a sociedade. No leste, o traballo conxunto das nosas organizacións. No sur, os nosos recursos e capacidades. Por último, o noso plan de viaxe tamén establece os chamados grupos de expedición. Son equipos formados por persoas das nosas organizacións e tamén da contorna que nos axudarán a explorar os retos de cada horizonte e adiantarse para indicarnos a mellor forma de chegar. As persoas con discapacidade intelectual ou do desenvolvemento, as súas familias e as organizacións necesitamos avanzar xuntos e emprender esta viaxe cara á plena inclusión. A nosa viaxe tamén é a túa. Moitas grazas por trazar o camiño e seguir construindo a plena inclusión.